Presidida polos sons do Grupo de Gaitas Terra de Lemos, a comitiva institucional presidida polo alcalde José Tomé percorreu as rúas da cidade monfortina dende a Casa Consistorial ata San Vicente do Pino para celebrar as honras á Virxe de Montserrat no día grande das festas patronais da capital da Ribeira Sacra. O rexedor e presidente da Deputación foi recibido polo párroco ás portas da igrexa de San Vicente, onde volveron celebrarse os actos relixiosos do 15 de agosto, tal e como manda a tradición, logo de que remataran as obras de mellora deste templo a finais do ano pasado. O acto litúrxico, que foi cantado pola Coral Polifónica do Concello de Monforte, asistiron, ademais do alcalde de varios membros da corporación, a deputada de Muller e Igualdade Marisol Morandeira, así como rexedores, representantes dos corpos e forzas de seguridade do Estado, do Senado e da Delegación Territorial da Xunta, entre outras autoridades. Tras a celebración da Eucaristía tivo lugar no adro da igrexa de San Vicente a tradicional procesión da Virxe de Montserrat. O acto na honra da patroa de Monforte continuou coa ofrenda floral a cargo do alcalde. A continuación fixeron o resto de representantes institucionais e todos os veciños e visitantes que quixeron render unha sentida homenaxe á Virxe a que se dedican as festas patronais, que finalizan este venres cos fogos artificiais de auga dende o río Cabe e a actuación de Lala Love You como pratos fortes da xornada. A actuación do grupo de baile tradicional de Monforte e o grupo de Gaitas Terra de Lemos puxeron o punto final aos actos relixiosos dos xoves.